Outro dos festivais que non podía faltar nestas datas é o da Escola de Ballet Zempliés, de Boiro. Tiña lugar onte domingo na Casa de Cultura. Durante máis dunha hora os integrantes desta escola de danza puideron poñer en riba do escenario todo aprendido ao longo destes últimos meses de ensaios. Primeiro tocoulle a vez ás máis pequenas, as de preballet, e máis tarde ás máis grandes, de ballet. Todas elas fixeron o de 10, como auténticas profesionais. As coreografías especialmente deseñadas para esta actuación foron seguidas con especial atención dende o patio de butacas por familiares e veciños en xeral, que non quixeron perder a ocasión de poder ver este espectáculo.